especial, dispostas a usar en un machín para inventar. Capaces son de idear, indagar, demostrar. Da lúa ao gravitar é porque caen mazás do pomar. Para medir o tempo que ora tarda en pasar, é predicir no inverno neve e sol en verán. Un esplendor sen igual, tan radiante e real, que ofrece benestar e ansias de soñar. Eles armaron pancas para o mundo elevar e colocaron astros alrededor para xogar. Xiran que xiran as rodas da locomoción e tamén as do tren que avanzan cara adiante. Vai ben, así van para inventar, non paran nunca de discorrer, por saber máis sobre esta terra que hai que soster. Para inventar, para descubrir. Vai non morder e matalo, por que? Iso pensades, rapaces? Vai non trabar na gorxa, na vea. Na xugular. Si, iso é, na vea xugular, o punto máis vulnerable. Eu de vos non me preocuparía demasiado. Os cans non se matan entre eles. E os lobos tampouco, por certo. O das persoas é diferente. Unha persoa non é un animal. Claro que sí, claro que sí. Diso nada, eu non son un animal. Oiches, que eu tampouco son un animal, a ver se... Niñón. Estaba dicindo que sí, que somos animais. Animais diferentes dos demais. E parecidos tamén. Diferentes e parecidos? Como é posible? Porque temos corazón, cerebro, reflexos e instintos como os animais. Os animais non son máquinas, como se dixo noutro tempo. Mirad o que pensaba o gran Descartes. Un animal é como unha máquina coas súas engrenaxes e o seu resorte. Sabemos exactamente o que vai facer. Se lle tiro polo rabo vai rosmar como unha máquina engraxada. Sen embargo, o movimento da miña man na súa cabeza fai que movo o rabo. É evidente que hai como un resorte que une a cabeza co rabo. Pavlov, un sabio ruso, pensaba que o animal actuaba por reflexos, como un autómata. Arriba, estás oindo? Xa o ven, está feito a comer cando soa a campá. Polo tanto, chega con que soe a campá para que reaccione por un reflexo. Está claro como a auga. Pero a cousa non era tan simple. O animal é unha criatura complexa, cun cerebro. Hai animais moi intelixentes. Para entendelos hai que estudar o seu comportamento no seu medio natural. Chámase etoloxía. Os gregos outra vez. Non, por unha vez non foron os gregos. A etoloxía é unha ciencia moderna. Mestre, é quen inventou a etoloxía? A ver, deixádeme pensar. Pois está... E despois está tamén... De calquera maneira, o que mellor entendeu os animais foi un austríaco, Konrad Lorenz. Gloria, non paras de remexer. Non te podo deixar en liberdade cando vou estudar. Anda, volve para a gaiola. Veña, vamos. Ata despois. Veña, Gloria, para a gaiola.
Vaia, non temos electricidade. Ah! Deus bendito! Por que fixo isto? Vai a lección. Parece que me ensinaches algo. Non había por que me encerrar, non fixera nada malo. Os animais curiosos e activos non soportan a catividade. Hainos que estudar nas condicións que lles resultan naturais. Como estás, fillo? Ben. Vamos, cocheiro. Que tal che foron os exames logo? Va a ser médico como a min. Aínda non estou seguro, mi padre. Tamén me gusta estudar os animais. Pois vas a estar contento. Deronnos unha cacatúa, hecho un animal ben triste. Está nunha gaiola. Por suposto. Por iso está triste. Aquí temos outro animal. Como se non tiveses abondo xa, que vas facer con el? Para empezar, vou no deixar libre. Despois xa veremos. Non, grazas, non teño fame. E agora, bonita, vouche ensinar a liberdade. Anda, xa esquecería lo que é. O comportamento de moitos animais parécese en moitos puntos ao dos seres humanos. Esta rapaza non está mal. Que plumaxe tan bonita. Un mozo alto, guapo e forte. E terá moza. Xa está esa que vai de elegante. Moito mamola, voulle ensinar eu quen son. Tes uns ollos ben bonitos. Gústanche logo. É moi agradable. Pero isto que vai ser vino eu primeiro. Hai que ver que descaro. Pero esta por cada se ten. Isto xa era o que me faltaba. Eu non fixen nada. O noso é para toda a vida, non si? Por suposto, querida. Non ves, Margaret? Cando as grallas casan é para toda a vida, van ser sempre fiéis. Como as persoas. Sen dúbida, Margaret, sí, sen dúbida. Oiches, querido, Dime, querida. se cadra había que ir pensando en facer un niño. Pois é certo. Aquí imos estar ben. Este sitio é meu, está reservado. Non é meu. Coitado que eu son máis grande e máis forte. Ai, parece cho a ti, non? Pois daquela ímolo ver. Conrad, parecen anoxados, vanse desfacer. Hainos que separar. Non, Margaret, non se van facer mal ningún. Xa verás, danos tempo a ir buscar a Morodos. Non ves, aínda están aquí, pero empezan a estar cansos. Espera e xa verás. Queda ti con este sitio. Eu sei dun mellor. Ganei, son o máis grande e o máis forte. Non ves, os homes compártanse da mesma maneira. Queren meter medo, pero non queren pelexar porque se poderían mancar. Ben, mira para aí. Colleume a pá. Non, colleume la forcada. Empezou el primeiro. Non, empezou el. És un mentireiro. Mentireiro eu, cala, ladrón. Agarrádeme que o atraveso. Agarrádeme que os mago.
Agarrádeme, que o destripo. Cagainas, ven aquí se te atreves. Cobarde. Cagarolas. Milomes. Miña xoia. Ai, doutor, xa era hora. Hai moito que espero por vostede. Calma, calma, rapaz. Non hai presa, home. É por aí. Moi ben. Que me conta, doutor? De que, rapaz? Do bebé. Ai, sí, o bebé. Está ben, e a mamá tamén. É un neno. Sí, un neno. Oh. Rapaz, está ben. Sí, pero... a pipa... Ben, imos ver as grallas pequenas. Sí. Debían de empezar a voar xa. Están preparadas. Anda, vai, guías. Mira, un gato. Vírono, pero non lle teñen medo. Non, non saben que é un animal perigoso para elas. Teñeno que aprender. E como? Mira. Que curioso. Non recoñecen os inimigos de maneira instintiva, mira ti. Non, as grandes ensínanlles a recoñecelos, pero atacan instintivamente cando pensan que alguén lle fai mal a un dos seus. Mira. Ai! Non ves? Viron unha cousa escura na man e pensaron que tiña un paxaro. Pero xa se acabou, volvo ter a súa confianza, mira. Os animais non son máquinas. Poden estar alegres ou tristes, poden aprender a tamén querer. Poden sentir un verdadeiro cariño polas persoas. Non ves, Alfred? Estes gansiños vironme ao naceren e séguenme como se eu fose súa nai. Sen embargo, estes parrulos non me aceptan. Por que? Penso que os lavancos teñen un reclamo particular. Cuá, cuá, teñeno que escoitar desde que nacen para aceptar alguén. Vouno intentar, mira. Cuá, cuá, cuá. Cuá, cuá, cuá. Cuá, cuá. Cuá, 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 cuá. Vai, por que non me seguen xa? Porque és moi grande, home. Abáixate. Cuac, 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 cuac. Cuac, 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 cuac. Cuac, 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 cuac. Para min que este está un pouco tolo. Pobre Lawrence, un señor tan amable. Pensa que é un parrulo, non debe ser mala persoa. Ainda así hai que desconfiar. Nunca se sabe. É incrível. Agora tamén se afixaron a min e séguenme como se fose súa nai.
Ei, pare, estamos aquí. É que fan no medio deles, así non me deixan cazar os parrulos. Estes parrulos son domésticos e son meus. E as grallas tamén. Os paxaros son de todos e teño dereito a cazalos. Espere, xa vou. Pódeme pasar o pano que teño aí? Sí. Pero que pasou aquí? Que me fixeron? Pasou que un cazador acabou cazado polos que perseguía. Pero este home que di? Iso non é certo. A ver, repita desde o principio. Pero como? Que di? Estás rindo de mí? É a miña escopeta. Onde me vai a escopeta? Esta vanme a pagar. Vounos denunciar. Na policía, no concello, no xulgado. Vou ir a todas as autoridades. Con tanto bicho ceibo por aquí, teño medo pola bebé. Había que meter os animais nas gaiolas. Xa van eles pras gaiolas pola noite. É preciso que se sintan libres. Pero déchesme unha idea. Que ben! Pensas que estas criaturas se van a morear aí? Por suposto que non, pero nós sí. É o mundo ao revés. Os animais danlles de comer aos humanos engaiolados. Galleta, galleta. Oh, toma. Ai, non, pequecho, que me vas desfacelo no velo. Pequecho, estás aquí. Oh, pero que fixeches coa miña lá? Oh! Mirade para aí. Como lles deu por facer iso? Xa vos lo dixen, os loren son xente moi rara. Pensa que é un inimigo. Vaise perder. Aí está. Paréceme que é ela. Que está facendo? Non queda outra. Alá vou. Outro tolo. Ese é un borracho. Mira para aí. Falaba ao seu paxaro. Mirade que lonxe estaba e escoitou. Fixémonos tantas ideas falsas sobre os animais. Por exemplo, os lobos. Non se di que son animais salvaxes e cruéis. Pero a realidade é moi distinta. Cazan só para sobreviviren. Os pequechos teñen fame. Levan 3 días sen comer. Xefe, vimos unhas presas ali. Reúne a manda, menos os pequechos.
Mirad o que vai de último. Parece canso, hai que atrapar ese. Pero tede cuidado, eses animais poden vos matar dun couce, entendido? Veña, vamos alá. Non irás empezar outra vez. Es moi vello. O xefe vou ser eu. Ganaches, unha trabada e mátasme. Non te vou matar, és un lobo como a min, pero tes que obedecer. Pola mesma razón, os cans que son parentes dos lobos non se matan tampouco, mirade. A partir de aquí é o meu territorio. Vaiche ser mellor que non volvas. E todo iso para que vale? Iso que dixo vostede. A etoloxía, Sí, entende? esa cousa, pero iso non é unha ciencia. Eu tamén miro pros animais. O outro día vin un can atacar un gato, si? Mirar, ver, con iso non chega, hai que observar, comparar, deducir. A ciencia é iso, recordade. Demócrito observou un gran area, desfixo e dai deduciu que eran os átomos. Galileo observou a lúa, o sol, os planetas e dai deduciu unhas leis sobre o movimento dos corpos celestes. A Newton caeulle unha mazá na cabeza e deduciu as leis da gravitación universal. A Faraday gustaballe ver os lóstregos e o resultado foron as leis sobre a electricidade e o magnetismo. Iso é a ciencia. Lorenz soubo observar os animais e coñecer as súas personalidades e deduciu leis que se aplican a todas as clases de comportamentos, ás veces incluso aos das persoas, de tal maneira que é raro que os animais da mesma especie se maten. Ganaches. Non te vou matar, és unha gralla como a min. E os seres humanos? Pero que? Perdoe. Non foi nada, foi culpa miña. Non foi miña, desculpe. Sí, os seres humanos tamén debemos de ter unha zona alá no fondo da parte primitiva do cerebro, herdada dos animais, onde está gravada a orde: non matarás ningún ser da túa especie. Pero se a súa existencia se volve difícil, se se ven cos seus conxéneres nun número demasiado grande e nun espazo moi reducido onde falta de todo, entón a agresividade volve a aparecer nos animais e nas persoas. E as persoas tamén teñen ambición, orgullo, algo que non coñecen os animais. Volveuse demasiado doado matar polo poder. E así, con bonitas excusas, fano os cobardes. Matar sen saber a quen se mata volveuse algo habitual. Así que, como demostrou Lorenz, ás veces seríanos mellor volver ao bo xuízo dos animais. Les découvreurs façonnent pour nous des mondes meilleurs. L'œil vers le ciel, leurs pensées vagabondent ailleurs. Tourne-manège des étoiles, des planètes, des comètes. Voici que l'homme décolle, il va quitter le sol. Mes paroles, c'est qu'il s'envole. Demain, ils nous mèneront vers d'autres firmaments. Car pour eux, l'homme n'en est
début de son roman. Les